todas as luminarias teñen que se instalen cumprirán as exigencias establecidas pola normativa, coa menor demanda de potencia posible. Todas as instalacións terán calificación enerxética A unha vez reformadas e as instalacións cumprirán co disposto no Reglamento Electrotécnico de baixa tensión. Inclúense no anexo os documentos de auditoría, bueno, en toda a documentación, se o miran, teñen unha auditoría, teñen o que estuveron en cada un dos puntos e todos os datos que nos pudese facer falta calquera para consultar. Alguna... Non, só unha pregunta. En que fecha se fixo a solicitud desta solicitud? Alén ao principio, en agosto. En agosto? Sí. En agosto fixo a solicitud. É que igual se está confundindo co anterior. No. Mediante a resolución do día, aprobado o proxecto, que era o 8 de agosto, o cual sería enviado con posterioridade. Sí, pero creo que dicía... Sí, foi despois, Sí, eu... que foi antes, pero foi aí... Estou falando de memoria, pero creo que foi a mediados de xullo cando saliu esa primeira... Se lo pregunta. Sí, creo que foi sobre mediados de xullo... Un poquinho antes. Porque encarguei o proxecto. Xa, bueno, puido ser, pero quero decir que estaba Ramón de alcalde accidental Cando había que enviar. Sí, cando había que... Creo que sí, ou cando se... Vamos, o miramos, sí, pero bueno, foi aí no verano. No, porque, vamos a ver, non... Nada, é que en algún concello xa teñen aprobado. Sí. Porque van por varias fases de... Si é que... Vamos a ver, o IRA anterior, por exemplo, o que imos a facer agora, que foi a primeira vez que pedimos, que se solicitou, había que, podíase meter os datos nunha plataforma que estaba creada a partir de certa hora, e aquí non entraba. E iso afectou, sí, porque aí había un orden de chegada, entón tardamos moitísimo máis en chegarnos. Nos agora xa temos adxudicado. Algún concello deses que vostede di que están agora xa que teñen conseguido IDAE, todavía non contrataron o anterior porque teñen un número, porque nos pasou un pouco a todos. Aquí, que nos piden que reformemos, que reformemos unha parte do proxecto técnico, entón eso, son 15 días máis. Perdón, nada, Soltou na prensa, non sei se foi o sábado ou o domingo, o Concello da Redonda, pois que había... Sí, bueno, pois é que nos referimos todos ao mesmo punto, mesmo menos porque tamén o vin. Pero vamos, que non vai a afectar. O outro que tardou moitísimo en resolverse, recolleu o cambio de goberno, bueno, todo a situación que estamos vivindo, e tardouse moitísimo, porque non sei en que ano pedimos, pero... No 17, o primeiro. E vámoslo executar agora, o sea, 19... Sí. Esa primeira, digamos, tratada que foi o Real Decreto 17, que nos entramos aí, pero fomos dos últimos, ou outros concellos que xa un ano antes xa o tiñen aprobado, pero... Sabíamos o número que tiñamos, facíamos o seguimento, pero aparte tardaron moitísimo en empezar a contratar, un ano. Despois dun ano, o número que ti tiveras. Eu tiña, o sea, sabía que había fondos, porque me interesaba, chamei a Madrid varias veces, que había fondos e que iba a chegar a nós incluso pasar, pero claro, tardaba moito tempo. Votamos, entón. Votos a favor? Nada máis. Moitas gracias. Levante esa sesión.